Porque isto ahora, precisamente, pois mira, por dous motivos. O primeiro é que fixen o curso de adestrador hai 32 anos e tuve un profesor que foi Varela Vargueiras, que é un árbitro de Lugo, que era o que nos daba a clase de arbitraxe, e foi un pouco que me meteu o gusanillo. Son perfectamente consciente que eu daquela xa dixen algún día vou a ser árbitro, non? A vida vai te levando por moitos sitios e agora o segundo motivo polo que decidín meterme a isto coa miña idade é porque creo que era unha das poucas cousas que me queda dentro das miñas posibilidades, evidentemente, que me queda por facer no mundo do fútbol, non? Fui xogador, fui un adestrador, fui un delegado, fui un secretario, fui un utillero, fui un presidente, e digo, jolín, pois faltame unha das cousas máis importantes, que é ser árbitro, non? A experiencia no debut, moi ben, pero podo che dicir que a experiencia desde o momento que empecé o curso de arbitraxe para min foi moi satisfactoria. Primeiro porque aprendí moitas cousas, segundo porque me din conta do ignorantes que somos no mundo do fútbol en tema de arbitraxe e de reglas de xogo. Había moitas cousas que falábamos no curso que eu dicía, jolín, pero se o fin de semana pasado acabo de protestar eu e non tiña razón, non? E xa che digo, durante todo o transcurso do curso, os 2 meses que durou o curso, unha experiencia moi satisfactoria. Unha das grandes sortes que teño é precisamente a xente que teño na casa, tanto a miña muller como os meus fillos, non? Sobre todo a miña muller, porque me permite e me apoia en todos os meus caprichos ou en todas as miñas aventuras, que tuven bastantes na miña vida. Esta é unha delas máis, non? Probablemente naide pensara que realmente me iba, comentaba yo aos amigos, non? Pero naide seguramente me creía que me iba a meter no mundo do arbitraxe. Eu tiña o claro, foi ou é un soño ou unha cousa que quería facer, e se non tuvera o apoio da miña muller e dos meus fillos e da miña familia, evidentemente non o podería facer, por eso sí que me considero un afortunado.